callaba. Enfadada cos ollos cheos de bágoas, Moncho foi correndo ao taller de Miño. Iso ten pinta de ser unha fuga de aceite. Moncho tampouco quedou moi convencido e seguiu andando sen deixar de mirar aquela mancha. Ao pouco chegou andando unha muller que se achaba na terra. Iso parece o lunar que ten o meu home na calva. Decepcionado, Moncho botou a andar polo campo ata que topou un porco que gozaba no caldeiro da lavadora. Entón, algo lle recordou a mancha e volveu mirar o papel, pero tampouco era aquilo. 2 pasos máis adiante, atopou unha ovella que facía tranquilamente e mirouna ben, pero tampouco era. De súpeto, no medio do prado, Moncho viu unha mancha enorme, cun rabo que espantaba manchas máis pequenas. Entón, o corazón de Moncho deu un chimpo. Quen lle ia dicir? A súa mancha era unha vaca. Hoxe, Moncho é un artista do que todo o mundo fala. Hai quen di que só fai manchas, pero a él non lle importa porque Moncho sabe que pinta vacas. E colorín colorado, este conto se acaba.